Elizabeth, e aos que defendían a humanidade e os dereitos humanos, lea, vostedes si queren, xa están todas as redes sociais, están xa 6 persoas detidas. Teñen recursos para os bancos e para a policía para reprimir a xente, pero non teñen recursos para a xente que se vea sin problema. A única responsabilidade teñen vostedes. Este é o seu recurso. Non nos vendan modos, que non nos creemos nada. En primeiro lugar, grazas ás compañeiras do bloque López de Gapesol por apoiar esta iniciativa. Vaya por diante que, señora Prado, na emenda que vostedes presentan, ainda que vai implícito na proposta, por suposto que imolo aceptar como garantía de traballo e de emprego público. Respecto da emenda que presenta o Partido Popular, señor Tellado, ser falsarios non, señor Tellado, que non pode ser bon a ler, mire. O que vostedes piden non é compromisos reais. O que piden é que lle pidamos ao Goberno Central celeridade, a celeridade precisa na xestión dos pagos do salario. Señor Tellado, seña. Fíxese, as mesmas incompetencias, entre aspas, que teñen para non apoiar esta proposta, as teñen tamén, como lle dixen onte ou antonte no pleno dos orzamentos a conseguir a economía, as teñen para facer algo insensato, que como iniciativas de políticas chamadas de activas do emprego, vostedes priorizan a persecución dos prestacionistas de desemprego. Esas tampouco son competencias de Galicia. Sin embargo, vostedes, en lugar de adicar eses recursos públicos a políticas activas de emprego, prefiren e instar a persecución de unha pobre persoa que, efectivamente, como non teñen para comer, pois igual vai a limpiar unha casa. Esa é a súa política, señor Tellado. Non xoguen a ser falsarios. Xa sabemos que o son, pero, por favor, disimulen. Mire, eu xa sei que a señora Dolores de Cospedal díxonos que o Partido Popular era o Partido dos Traballadores. Pero, señor Tellado, xa non lles cree ninguén, a pesar deses exercicios que está a facer o señor Arriola. Ninguén lles cree. A súa reforma laboral non está pensada, como lle dixen, para crear empregos, non para despedir, non libremente, señora Acuña, xa é libre o despido no noso Estado, senón para que señan gratis. Ese é o seu modelo. O despido no noso país xa é libre, e agora o que quere é que seña completamente gratuito. E lle decimos, señor Tellado, que non, e que fagan algo na defensa desa muller que se quedou na rúa e efectivamente intercedan neses 6 detidos que hoxe seguramente estarán ou pasarán polas dependencias xudiciais injustamente. Esa é a súa sensibilidade.